Queridas familias, moitas grazas a todos por vir a ver o noso festival de graduación. Este é un día moi especial, tanto para nós como para os nenos e nenas de 5 anos, xa que eles pasan a primaria e nos rematamos a nosa etapa no cole de Beresar. Vai ser unha tarde cargadiña de emocións, así que, familias e profes, tede a man os panos porque se cae algunha lagrimiña. Comezamos este festival cunha obra de teatro titulada A aventura de Pedra Máxica, protagonizada por alumnado de sexto de Educación Infantil, coa colaboración dos seus compañeiros de ciclo. Un forte aplauso. Lagarto tomando o sol. Quedei máis a gusto que un arbusto. Buleide, xa me encargo eu. Merci de nous avoir sauvés. Vous êtes des héros et des héroïnes. Os nosos heroes non entendían moi ben que lles berraban, pero marcharon moi contentos para casa, porque unha vez máis o mundo sería un lugar mellor. Conga, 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 conga,
conga. Conga, conga, conga. Conga, conga, conga. Conga, conga, conga. Conga, conga, conga. Conga, conga, conga. Seguimos cos nenos e nenas de infantil. Agora van representar a canción La Primavera do grupo Pin Pau en lingua de signos. Hoy me despertó un colibrí, susurrando las buenas nuevas, que las flores de mi jardín coqueteaban con las abejas, y la mariposa y el apacho rosa floreciendo en la vereda, y el jacarandá luego brindará sus colores en primavera. Quere que quere, quere que quere, quere que quere, quere que quere. Hoy me despertó un colibrí, susurrando las buenas nuevas, que las flores de mi jardín coqueteaban con las abejas, y la mariposa y el apacho rosa floreciendo en la vereda.
Bueno, hola a todas e todos. Gracias por vir esta tarde tan especial para nós. Estamos aquí para graduar en primeiro lugar a estas 3 nenas e outro neno máis que non puido vir hoxe de educación infantil. Bueno, sobre todo un día moi especial para eles, porque é un cambio moi importante desde agora. Rematan toda esta etapa de educación infantil, que foi, penso que moi emocionante para eles. Van comezar unha nova que espero que sexa igual ou máis emocionante todavía. Entón, bueno, eu quería facer un pequeno resumo do que foi para estas persoas, pequenas persoas, pero moi importantes para todos nós, o seu paso por educación infantil aquí en Belesar. Bueno, para min o resumo do seu paso por aquí é que hoxe en día poden dicir que elas, e Gael tamén, por suposto, forman parte da familia Belesar. E non aguanto máis. Eso pasa porque hai moitas persoas que son responsables de que eso pase. En primer lugar, as persoas que están aquí no cole, os seus amigos, cos que fixeron unha pequena familia tamén dentro da aula, e que sinten que son un grupo unido, que se queren moito, que se cuidan, e para min eso é o máis importante. Tamén son nenos que queren vir cada día ao cole, que se levantan pola mañá e que son nenos con ganas de estar aquí, que se levantan e din, eu quero ir ao cole de Belesar. Máis alá de calquera aprendizaxe, preparado. Vou ir rápido porque non remato. Eu quero dar as gracias porque iso pasa porque moita xente fixo que fora posible. Nos os profes, pero non solamente os que están con eles na aula, senón todos os que teñen un momento no pasillo para pararse, para preocuparse por eles, para preguntarlles que lles pasa ou para facerlles unha broma de vez en cando. Eso é moi importante para facer esta familia. Mar, non quero olvidarme dela, que un pouco a mami de todos, dos pequenos e dos maiores, que sempre está pendente deles, é moi importante para eles tamén. E tamén as familias, porque penso que eles non se sentirían familia Belesar, Pablo. Se non fora porque as familias sinten que poden entrar na súa aula e estar con eles e participar desta aprendizaxe, desta experiencia. E por último, quero dar as gracias a elas e a Gael, porque eles viñeron aquí a aprender, pero tamén nos ensinaron moitas cousas. Eu quero destacar polo menos unha de cada unha deles. E, por exemplo, Carmen, que quen dixo medo, Carmen chegou, era a única da súa idade que entrou no seu momento no cole. E lle faltou, non sei, minuto e medio máis ou menos para facerse co grupo e ser unha máis. Como non era suficiente, o ano seguinte lle cambiaron todo o grupo e volveu empezar a coñecer a todo o mundo e tampouco lle custou. É unha nena que non lle asustan os retos e que demostra cada día con cada cosa que fai. E iso vai facer que chegues moi lonxe, Carmen. Gael non está aquí, pero se hai algún profesional en superar retos, ese Gael, que precisamente hoxe está facendo eso mismo, superando un moi grande, e o mellor que fai é facelo sempre con unha sonrisa, sempre. Lara, cando chegou a Belesar, era unha nena pequena, non no sentido literal, senón tamén nun sentido figurado, porque tiña moitos nudos na barriga, e foi tamén tan valente, que foi capaz de ir desfacendo eses nudos pouco a pouco. E agora é unha nena enorme,
non só no sentido literal, senón tamén no sentido figurado. Moi querida polos seus compañeiros e que estamos moi contentos de que este aquí no Cole de Belesar. E Leire, eu personalmente vou a botar moito de menos porque é a miña agenda personal. Sen ela estou perdida moitísimas veces. Se eu falto, todos os profes saben que hai que preguntar a Leire, ela sabe. A min, cando sexas maiores, me digan que va a ser ministra ou presidente del gobierno, non me vai extrañar, porque é unha persoa con moita capacidade. Pero o que quero destacar dela non é iso. O que quero destacar dela é que utiliza esa capacidade de forma moi xenerosa e sempre intenta axudar os seus compañeiros. Eso é maravilloso, asistir a cada día e ver iso en ela. Así que gracias, Leire. Que estou moi contenta de ser a vosa profe, que non vos ides librar tan facilmente, porque penso chamarvos todas as semanas para que lexades contos na clase. Imos facer moitas cousas xuntos todavía, verdad, Pablo? Que nora boa, que sodes unhas campeonas, que Gael é un campeón. E bueno, haberá que graduar a estes bacallaos, non? Señora Laura Silara Acevedo Lima. Señora Carmen Costas Misa. Y señora Leire Martínez Campos. Felicidades. Bueno, o regalo que tería que estar hoxe, pero que non chegou a tempo, por suposto, un conto que escribiron eles mesmos, que é unha maravilla, para min é un tesoro, espero que para vos tamén, que se chama A aventura da pedra máxica, e que esta pequena peza teatral que vistedes antes é un pouco o resumo do conto que fixeron eles desde o principio ata o final, creando os personaxes, a historia, elixindo os lugares, escribindo absolutamente todo e facendo as ilustracións. Eu síntome orgullosa dese traballo e espero que sexa un recordo bonito para eles tamén cando se sean maiores. E bueno, como todos aprendemos cousas ao longo da vida, a min gustame pensar que é así, eu estou empezando a ir a clase de cerámica, así que lles fixen unha maceta a cada un deles cunha palabra que penso que os representa e que lles quero regalar. E que para min simboliza de algún modo que en educación infantil plantamos unha semente que espero que siga medrando pois ao longo da súa educación. Así que, Carmela, esto es para ti. Diría que pola palabra está Leire, sí. Esta é Lara. Bueno, é chimpún. Gracias. Que son tercas e difíciles de convencer. O Principiño é unha obra filosófica na que presentan as contradicións máis habituais, as que nós teremos que enfrontar ao longo da nosa vida. A nosa mirada, a dos nenos e das nenas, aparece como a solución aos problemas adultos. Somos o vosso exemplo. A primeira das cancións que íbamos interpretar fala do valor da imaginación.
É o primeiro encontro entre o aviador e o principiño, e este pídelle que lle dibuxe un año. O aviador, frustrado dende a infancia na arte do debuxo, esforzase moito por tentar contentar ao principiño, pero só cando lle debuxou unha caixa, este douse por satisfeito. Foi aí cando o principiño pudo crear o mellor dos años para o seu propio planeta. Esta é a caixa, non que te queres está dentro. Exactamente o que quería. Parece que precisa moito deste año. Por que? Porque a miña casa é moi pequena. Seguro que será suficiente. Fixeste un año moi pequeno. O amor é a responsabilidade que sentimos por aqueles que amamos. A súa vez é unha metáfora sobre a naturaleza efímera da vida e de como debemos apreciar e desfrutar cada momento coas persoas que amamos. Esta canción titúlase A Rosa. Non se achegan polas espiñas, pois as miñas apertas sempre deixan feridas ingenuas, non
Outros ousados a carón de min coñéceme frágil que fixen para ser así. 15 nos pretenden me arrancar tan só por unha vez, logo rematará. volcáns e tamén ten sementes máxicas de baobabs. E tamén ten unha xoia, a miña rosa, que pra min será a máis preciosa. Tantas tardes nas que eu me sentei aquí neste pequeno mundo e fun tan feliz. E tan só cunha única distracción, contemplar a dulzura das postas de sol.
Silencio. Agardamos que vos gustaran estas cancións que hoxe cantamos para vos. Son o noso regalo aos nenos e nenas que hoxe se gradúan. Animámosvos a volver a ler a novela do Principiño, a facer con ollos do nena para ollar o mundo de outro xeito diferente. Cada asteroide, cada experiencia deste pequeno personaxe esconde unha valiosa lección. Atrevedevos a descubrila porque o esencial é invisible aos ollos. Esta canción titúlase Aprendín. E así é como recordo no deserto perdido un neno apareceu e coa súa maneira de entender as cousas abreume un mundo de ilusión. Quizás tan só foi un soño, delirio que a sede provocou, mas algo dentro de min retumbou a sentir o sorriso forte del. Foi como aprendí que todo está en mí. Si quieres oír está dentro de ti, basta con quererlo sentir. Foi como aprendí que os nosos ollos non ven o esencial. Lo que quero aprender a amar é ser feliz. Quen sabe si foi real cando falaban de rosas ou de baobabs ou de raposos, mellores amigos, si se deixaban domesticar. Non respondía as miñas preguntas e logo ficaba calando no máis. Fun entendendo que as cousas pequenas son en realidade as máis esenciais. Foi como aprendí que todo está en mí. Si quieres oír está dentro de ti, basta con quererlo sentir. Foi como aprendí a olhar o mundo de outro xeito diferente. Sorriso foi como aprendí a recordar que eu tamén as persoas tamén somos así, hablamos aí na frente. Como aprendí que os nosos ollos non ven o esencial. Lo que quero aprender é amar e ser feliz. Ele ensinoume a sentir. Una para sus A verdade é que estamos impresionados con esta gran actuación dos nosos compañeiros de terceiro. Eles tiveron a mesma sorte que nós. Gozaron de ter como titor durante 3 cursos a Pablo. Este ano despídense e por iso tanto as familias como os nenos queren darlle unha pequena sorpresa. Pablo, por favor, sube ao escenario. Queremos que todo o mundo dalle un forte aplauso ao director o noso profe desde primeiro, segundo e terceiro e para nós o mellor profe da historia, Pablo Nimo. Ola, sí, moitas gracias, nenos, nenas e familias. Quedámonos coas ganas de saber o que ia dicir Ricardo. Gracias, moi bonito. Faremos a nosa propia versión do tema Oliveira dos 100 anos, onde tocaremos instrumentos e cantaremos. Esperemos que vos guste. Creo que estou namorado.
incansable. Atento e crítico. Si che gusta responder preguntas, esta é a persoa indicada. Estífanos. Expresión profunda e cualidades artísticas pouco habituais. Ambicioso e tenaz, Leo. Pequeno home responsable e traballador. Un gran científico en potencia. Anxo. Nena e rapaza de grandes contrastes, resolutiva e cunha timidez que compensa co seu gran potencial, ela é Lucía. De palabra xusta e misteriosa, os teus esforzos por descubrila seguro darán os seus froitos. Mencía! Torbellino humano de bonita naturalidade. Regalounos grandes momentos en belezar. Laura! Experta sabiduría en alcanzar os seus obxectivos. Habilidoso en corpo e tamén en alma. Mario! Prometedor animalista de aspecto dulce e amigable e cunha profunda ambición social. André! Pianista namorado da ironía, con gran iniciativa e gusto por participar en todo. Ten memoria de elefante. Kalani! Afable e agarimosa, co caderno máis bonito e ordenado que podes atopar. Cómico, agochado nun neno tímido que sempre che poderá sorprender. ¡Iar! Cun sentido do ritmo innato, leva tanto tempo embelesar como a súa preciosa melena. María! Efectiva e resolutiva, de gran control das situacións, sempre axudante Claudia. Pequeno home de contrastes e potencial incontrolable. Encerra un futuro filósofo con resposta aos grandes segredos da vida. Manuel!
A existencia do seu propio mundo persoal permítelle construir un prometedor futuro no que se propoña. Anxo! E algo tamén para a súa maravillosa titora estes últimos meses, Sofía. Moitas gracias polo regalo. Boas tardes a todos e a todas. Felicidades aos graduados e graduadas de sexto por superar este último curso de primaria. Noraboa polo voso traballo. En breve comenzaredes un novo ciclo con grandes desafíos nos que coñeceredes novos maravillosos mundos. Como fun a usa titora unha parte do curso, toda unha experiencia, gustaríame cederlle a palabra ao profe Pablo, xa que foi o voso titor durante 3 anos e os coñece moi ben. Foi un placer pasar estes meses con todos e cada un de vos. Desexovos moitos éxitos. Ata sempre. Gracias. Hola, hola, hola. Bueno, vou dicir 4 palabras e a verdade é que o primeiro que teño que dicir é que ninguén me avisou da extensión do discurso, así que si ten 4 folios, sinto moito. Hubiéramos dito, verdad? Voy a poner esto por aquí. Estou moi contento, xa veredes. Boa tarde, nenos e nenas. Hola, familias. Benvidas a vosa casa. Felicidades aos graduados de infantil. Chegou o momento de que os mestres de primaria fagamos algo bo de vos. Guiño, mirar profes, a ver se non están moi enfadadas. Non, bien. Hola, mestras, hola, mestres. Seguro que non andades a pensar nas vacacións. Ahora é silencio incómodo. E, sobre todo, hola, nenos e nenas de sexto. Non vos quero dar a espalda durante estas pequenas palabras, vale? Este é o voso momento. Estamos aquí reunidos para honrar en ceremoniosa despedida a unha xeración de alumnos e alumnas que entraron neste cole no ano 2014. Algúns deles con 2 anos. Eu non estaba, pero seguro que a máis de un non se entendía ben ao falar. Agora, 9 anos despois, xa custa un pouco menos. Fun o voso titor durante 3 anos. É por iso que a vosa profe me cedeu a honra de poder ofrecervos este discurso. Gracias, Sofía. Pero é que a cuestión é que non sei como se fan os discursos. Non son como Ana Kikler. Así que lle tiven que preguntar a ChatGPT. Díxome que facelo ia ser unha experiencia alucinante e emocionante. ¡Guau! Recomendoume identificar as persoas oíntes, o cal me pareceu un consello bastante básico. Tamén me recomendou considerar as vosas expectativas, as de vos que vos graduades e a das familias e a dos nenos e tal, e pareceume que era moita burocracia sin haber escrito unha sola palabra. Así que dixen, non quero nada de ChatGPT, fora. Ademais, está o risco que supón a consideración das expectativas. Sabedes que a humanidade esconde 2 misterios. Un deles é un gato que está dentro dunha caixa e que non se sabe moi ben se está morto, vivo ou as dúas cousas ao mesmo tempo. Outro dos 2 grandes misterios da vida é a xestión eficaz das expectativas.
E tendo en conta que as expectativas mal xestionadas son o mellor camiño cara a infelicidade, pois mira, nada de ChatGPT. Mais alá das pequenas bromas que poida dicir e que non teñen outro fin que distender, gustaríame agradecer ás vosas familias o seu bo facer todos estes anos. A súa colaboración e apoio foron imprescindibles para chegar a onde estamos. Puido haber algún desencontro puntual, pero onde non? Seguro que responderon ao gran interese que todas as partes temos en facer o mellor para vos. Familias, insisto no agradecemento e non vos esquezades de nós. Tende máis fillos. E se vedes que iso non é posible, recomendade o noso cole a outras persoas. Sabedes que estamos en proceso de captación. Nenos e nenas, pensei en articular unha parte deste discurso en torno a unha palabra, algo que vos puidera definir dende a sinceridade, non dende as palabras que se agardan nunha graduación. E así tamén escapaba dos insulsos consellos que me seguía a dar ChatGPT, porque seguín preguntándolle cousas, a verdade. A palabra elixida para vos, da miña parte, é carácter. Fostedes un grupo con carácter. Busquei as definicións no dicionario da Real Academia Galega e no dicionario da Real Academia Española. E quedeime coa definición en castelán porque se axustaba máis a miña idea. Carácter significa fuerza y elevación de ánimo natural de alguien, firmeza y energía. Una persona de carácter, un grupo de carácter. Son sinónimos desta palabra: genio, firmeza, entereza, energía, temperamento, garra, severidad, inflexibilidad y tamén rigidez. A primeira vez que descubrín esta impactante característica en vos foi nun mini experimento que fixemos Ana Belén e Meiseu o día que vos coñecín. Non era o primeiro día de clase porque eu viña dun permiso de paternidade por Lola. E a cuestión foi que mentre Ana Belén me estaba a contar algunhas cousas, estábamos aí na aula, vos estabades a falar nun tono normal. Pero ese tono comezou a subir. E cada vez máis, e cada vez máis. O esperable houbera sido que Ana Belén e Meiseu vos frenáramos. Pero nunha mirada cómplice decidimos ver que pasaba. Así que non intervimos e comprobamos o resultado. Como seguro vos estades a imaginar, foi o propio físico das vosas gorxas o límite. A maioría de vos rematastedes gritando a máxima potencia nunha estrategia conxunta a base de miradas para subvertir a orde establecida. Bueno, foi iso ou outra cousa, que non o sei. Non houbo consecuencias, pois nós fomos cómplices. En jerga de profes chamámoslle avaliación inicial. A segunda vez que detectei o voso carácter foi cando en outubro dese mesmo ano había que ir a Chan de Legoa a celebrar o magosto. O habitual era que os nenos de primeiro foran cos de infantil e o resto do cole ia camiñando. Pero eu tiña ganas de camiñar, vos decíedes que sí, e bueno, aínda que o consello xeralizado era non intentalo porque erades moi pequenos e íades a sufrir, eu non fun quen de atisbar ningún impedimento en intentalo. Sabedes que se non sufrimos controladamente é máis fácil sufrir despois sen control. Así que nin que dicir ten que chegástedes con todos e con suficiente enerxía para seguir xogando. Así, comezaron as nosas rutas polo monte e as que fixemos tamén ata o Alto da Groba con Manolo Rodríguez, rutas que tan bons momentos nos deron, algúns deles inmortalizados en vídeos e outros que quedan nos nosos recordos. A definición de carácter a que eu me refiro, non me malinterpretedes, é unha cualidade positiva, porque é realmente unha cualidade diferenciadora. Como cole, defendemos o poder educativo da diversidade, non porque o digan os libros ou polo que non o explicaran cando estudiamos, senón porque realmente nos enriquecemos dende a diferencia. É aí onde podemos poñer en valor o que somos e como actuamos. É
cuestionalo tamén se fora necesario. Fóstedes un grupo con carácter, porque vos manifestástedes sempre cunha gran iniciativa. Quizáis esta deixouse ver máis en términos artísticos. Houbo algunha semana cultural por aí na que todos os días había varias actuacións vosas. Recordo especialmente unha cover de Hades que vos preparachedes, e aínda que é certo que Olalla canalizaba moi ben todo ese potencial, seguro que Olalla está de acordo conmigo en que moitas veces esa axuda era máis unha resposta á vosa altísima demanda e non tanto unha dirección de por onde debíades ir. A nivel académico, como grupo, fostedes facendo o que quixestedes facer, nin máis nin menos. Tendes capacidade para repartir, sempre o dixen e sempre o manterei, aínda que sodes un pouquiño a veces como Guadiana. Ás veces estou, destaco moito, logo desaparezo, non sei nada de ti. Un día sorprendedes con un debate sobre a existencia de Deus que quita o sentido e que estiven repasando para hoxe. Ali utilizabades palabras como argumento cosmolóxico ou filósofos antoloxistas. Líades os argumentos supercomplexos, pero logo explicábades eses mesmos argumentos coas vosas palabras para intentar convencer e debatir dialécticamente. A ver, os profes poderán poñervos tarefas complexas, pero os grupos condicionades o resultado, e o voso resultado foi positivo. Vos sorprendéstedes en este gran aspecto do potencial. Para rematar, os consellos da vida, que non me dixeron se os tiña que poñer, pero eu estaba ali e dixen poños, claro. Porque todo discurso de graduación debe telo. Eu diríavos que sempre valoredes os consellos dos demais. Todos. Non con ánimo de seguilos, senón co simple ánimo de valoralos. É ilóxico pensar que os consellos son para seguilos porque a maior parte das veces son contradictorios coa nosa propia situación ou con outros consellos. A cuestión non é se serán válidos ou non. A cuestión é o resultado da valoración que vos mesmos ides a facer de todos eses consellos. O segundo consello que vos deixo aquí é que non teñades medo a contradecirvos. Aprender na vida significa poñer en cuestión os nosos propios ideais e tamén aprender na vida significa manter os nosos propios ideais a pesares de que non sempre as nosas actuacións van estar en consonancia con eses principios. Pois iso tamén resultaría ilóxico porque non hai ninguén que sexa tan divino. Imaginade o mellor mundo posible e camiñade cara a él para construílo. Todo o que vos ides a topar en ese camiño terá que ser revisado, o voso e revisado dos demais. Deste xeito cultivaredes unha sabiduría que xa posuídes e da que teredes que responsabilizarvos para contribuir co ben común. Moita sorte na vida, que saibades que desfrutei moito, moito, moito sendo o voso titor, que vos teño un gran aprecio e que sempre me ides a ter aquí para o que necesitedes, por suposto. Gracias.